A nosa foi unha terra que viu medrar cultivos que deron forma á nosa gastronomía e á nosa cultura, donde o traballo do corpo sustentou a moitas xeracións e alimentou mentes incomprendidas e irreverentes que foron quen de crear emoción e esperanza donde somente existía tristeza e sufrimento. Mentes ambiciosas, traballadoras e moi ocurrentes.